noite moi estrelada, destacaba entre todas unha estrela diferente, e tras ela uns persoeiros seguían. De súpeto, estalla unha gran reboada e cada un escapa para onde pode. Pois estrela desaparecera. Irei por ali. Non, mellor por ali. Non, por aquí. Por fin decídese e, levantando a cabeza, cada pouco, paloceou por ver se aparecese de novo a estrela. Camiña durante moito tempo e vai oindo un ruido extraño que a veces se volve un pouco máis forte e algo arrepiante. Non é necesario dicir que indicando en vez ¡Mellor! ¡Gaspar! ¿Estáis ahí? Pero no tienen respuesta. ¿Están solos o simplemente no están? Estoy de nuevo en la casa. Estaré ahí, guariña, cada desierto. Esto es la playa. ¿Quién me fala? Eu, son Tita. Ah, es un golfiño. Pensé que estaba en el desierto. Esta ira es muy parecida a la miña casa. Pues, resulta que estás a Caronto Bar. Ese ruido no me mal, las ondas del mar chocando con rocas. ¡Qué listo! ¿Y qué pasa en su concierto? Baltasar contó yo que le acontecerá. No, no es estrella ninguna, pero puede que Dona Cere sepa algo de ella. Si quieres, lévete. Súbame un lombo. Será mejor que subas a meu. Esto no puede ninguna canica. Baltasar obedeceu. E ali van os tres por riba das ondas oceánicas. Camiña non sei onde. Chegaron a outra praia cando xa era día e estaba cheiña de seres do máis diverso. Mirade que nos trae Tita! Sempre con sorpresas! Tita fai as presentacións oportunas. Perdí unha estrela. Toma, xa atopaxes. Podes marchar con ela. Deixas de facer parvadas, certo? Faltas tus presentes. Que lugar é este? Onde están as vosas casas? Estamos na Illa de San Martiño, pertencente ao Parque Nacional das Illas Atlánticas. E nós formamos parte do seu ecosistema mariño de grande riqueza biolóxica. Vale, vale, non é hora de presumir. Cada un de nós vive nun lugar diferente. Eu no mar, como a Lola, o Pisco. Eu, San e Mar Lola vivimos naqueles cantís. Outros enterranse na area para dormir. Xa entendo, aquí quedarai para sempre. Pois eu, é o único lugar onde quero vivir. Sí, este lugar é o millor do mundo. E non o dicimos non. Outra xente moi importante que para a nosa vida tamén o di. Non hai ruido, as augas son clarinas. E temos comida de abondo. Non hai problema cos habitantes das outras illas. Non me entendades mal. Non quero dicir que non me gustase vivir aquí. O que pasa é que teño unha misión que cumplir e boto de menos os meus amigos, Melchor e Gaspar. Viajar esto? Non, tamén ni o noso xeito. Todos puxeron cara de espanto. Non sabían que era eso e Baltasar estivo explicándolo. A estrela que aparecera é a misión que tiña encomendada. O sol xa estaba moi baixiño, sinal de que o día remataba. Encantaría acompañarte. Un día de excursión non venen máis. A mí, a mí, a mí, a mí. Xa está ben de tanta alegría. Creo que non vai xudar a Baltasar. Lola, vai a Illa do Faro e pregunta se viron esa estrela. Tita, ti vai a Sarco. E os demais repartiremos por todas as illas e facede o mesmo. A xiña que se foi de noite.
todos os animais voando ou nadando. E ao cabo dun rato foron chegando todos coa mesma resposta. Ninguén sabía nada, ninguén vira nada, nada, nada. Que facemos agora? O mellor será que Tita volva a levar a Baltasar ao continente e poder salir pese a mellor a súa estrela. Eu teño unha cumá que vive ali. A ela gusta os ruídos dos coches, os berros dos nenos, as luces da cidade. Irei con vos, falarei con ela, pode que este enterado de algo. Sí, os da cidade son moi chismosos, enteranse de todo. Baltasar volveu a lomos de Tita e emprenderon a viaxe. Mirade! Esa ten que ser a estrela que busca Baltasar. Este conto remata aquí. Creo que xa non é necesario continuar a historia, pois é ben coñecido por todos o que sucedeu a continuación. Ou non, espero que o pasarades ben con nós.